Bueno, pois estamos vendo a última feira que se fai aquí debaixo do Concello, a feira semanal que temos en Arteixo. Toda esta parte do agro e toda a parte esta do comerciantes que están nesta filas daqui do lado do agro, pasa toda para o balneario porque, entre outras cousas, aquí vai haber obras, temos que casi obligatoriamente cambiar a ubicación á feira, e, entre outras cousas, tampouco a feira aquí queda moi pequeno sitio, temos que ampliála bastante porque cada sábado ven máis xente, temos que ir ampliando porque queda pequena. A feira xa se cambiou por diversos motivos de obras sempre, cando se fixo o paseo fluvial, era xa no balneario. Parece ser que xa antiguamente a feira estuvo no balneario, falo xa igual fai 40 anos, que ali a xente iba a vender as verduras do campo e tal, xa se vendían ali. Curiosamente, agora pasa todo o tema de agro, verduras e legumbres. Todas as semanas sobre 72, 75, 80, temos meses con máis puestos, como poden ser os meses de maio, junio, porque sale o produto todo novo do campo, como son os chícharos, patacas novas, e a cantidad de produto que a xente ven a vender excedente todo o que lle sobra. Temos de todo, temos flores, todo agrícola, todo o que é do campo témolo na feira de Arteixo. E de boa calidad, ademais. O noso papel é un pouco a ordenación da feira, colocar puestos, darlles o sitio que cada un monte ben no puesto que lle corresponde, que ao principio había un poquinho máis de problema, hoxe en día pois a verdade que é máis fácil porque a xente sabe o sitio que ten e, bueno, é regularlo e darlle puesto a que non ten. Tamén hai uns puestos que quedan baleiros que llos damos a xente que ven a vender así ocasionalmente. Este cambio ven a raíz de unhas obras que pretende facer o Ayuntamiento, que é abrir a calle Baldomero González Mes, dende a Avenida Finisterre ata a Travesía de Arteixo. É unha das zonas na que estaba a feira actualmente e por eso se decidiu polo cambio. A xente está bastante contenta, na maioría, na inmensa maioría polo menos, e agora, bueno, hai que darlle un margen de tempo de 3-4 sábados para ver se o cambio funcionou ou non. Estamos contentos, en principio, nós como organizadores e o Concello estamos contentos co tema do cambio, esperemos que dé resultado, penso que estamos nunha zona máis céntrica, máis acolledora, penso que vai todo moi ben. Estamos aquí no primeiro día do cambio da feira, un cambio motivado pola apertura da calle Baldomero para ampliar, facer a salida á calle da Bayuca e á avenida de Finisterre. Entonces buscouselle esta ubicación á feira que a nos parecenos que vai ser unha ubicación moito máis bonita e os primeiros días a adaptarse e creo que vai quedar unha feira moi bonita. De feito, a xente está valorando esta nova ubicación. En canto pasa un tempo, eu creo que vai estar todo o pueblo contento e satisfeito ca nova ubicación.